Pois aquí estamos de novo. Sí, benvidos a nosa cale da natureza de Curro e Pacha. Sí, tes razón, pero que tema imos a tratar hoxe? Pois o tema... Cal nos toca? Ai, o tema dos ecosistemas. BCA, é moi interesante, podes facer eco. A ver, Curro, os ecosistemas son lugares onde viven os seres vivos, non é nada máis que iso. Xa o sabía, muller, é unha broma, non te enteras dos chistes. O sea que é para facerte o gracioso, verdade? Sí, la graciosa. Que chistosillo Eco. Bueno, pois imos a empezar. Hoxe imos a facer un vídeo sobre os ecosistemas. Veña, comezamos. Pois, que é un ecosistema? Un ecosistema é o conxunto de todos os seres vivos que habitan nun medio físico e as relacións que se producen entre eles. Vexamos entón, o primeiro elemento dun ecosistema é o medio físico. O medio físico son os compoñentes inertes, é dicir, as cousas que non están vivas, como o aire, a auga, o solo. O medio físico ten unha serie de factores que influen tamén nos seres vivos, como son o relevo e a luz, que é tan necesaria para as plantas. Sen ela non poderían realizar a fotosíntese. Outro factor, a temperatura. Algúns animais, como os osos polares, viven mellor en sitios fríos. E a salinidade, que é a cantidade de sales que hai na auga. Moitos peixes non poderían vivir en auga doce. Ademais do medio físico, outro elemento nun ecosistema é o medio biolóxico, que está formado por todo o conxunto de seres vivos que habitan nel e as relacións que se producen entre eles. Vexamos entón como se agrupan os seres vivos dun ecosistema. Primeiro temos a especie, que é a forma que teñen todos os individuos e características semellantes, e ademais poden reproducirse entre eles, como un flamengo. A poboación, que consiste en todos os individuos da mesma especie que viven nese ecosistema, pois esos serán as bandadas de flamengos. E por último, a comunidade, que a forma todas as poboacións de seres vivos que viven nese ecosistema, como por exemplo, todos os animais que conviven cos flamengos nese lugar. Moi ben, pois imos ver as relacións que se producen entre todos os seres vivos dun ecosistema. Vamos a ver tres. Primeira, a relación de competencia. É cando dous os seres vivos compiten por algo concreto. Pode ser polo territorio ou por unha femia, como pode ser o caso dos renos. Temos a relación de cooperación, que é cando varios seres vivos agrúpanse para facer unha mesma tarefa. E aí temoslo moi clariño as formigas, que cando traballan todas xuntiñas. Logo temos a relación de alimentación, é dicir, cando un ser vivo se come a outro. E aí podedes poñer un coello comendo erva, ou un raposo comendo coello. Precisamente, as cadeas alimentarias son a representación das relacións destes seres vivos dentro dun ecosistema. E así, normalmente, se representa con frechas como nesta imaxe. Vemos como o caracol come a erva. O caracol é comido polo paxaro, o paxaro polo raposo. E todos estos deixan restos orgánicos, que son outros descompoñedores que os van desfacendo ata facer sales minerais que se incorporan ao chan e que volven a usarse por parte das plantas e así cerrar a cadea. Os seres vivos que forman un ecosistema poden distinguirse polo seu modo de alimentación en varios grupos. Por un lado, temos os produtores, que xa o di a palabra. Son os que fabrican o seu propio alimento, como as plantas e as algas. Logo, temos os consumidores primarios, que son os que se alimentan directamente das plantas. Son os herbívoros, por exemplo, como a un rato. Os consumidores secundarios, pois son animais que comen os herbívoros. E son os carnívoros, como por exemplo un moucho que come o rato.
e os consumidores terciarios, que son os animais que se alimentan dos consumidores secundarios. E tamén están os descompoñedores, que están formados basicamente por bacterias e fungos. Estes o que fan é que se alimentan de restos de materia orgánica, animais mortos, follas caídas, madeiros podres. E claro, producen as sales minerais que volven ao solo e así podenas volver a usar os produtores, que son as plantas. Por iso é tan importante non romper a cadea alimentaria para non desequilibrar os ecosistemas. Noutro vídeo falaremos dos tipos de ecosistemas e demais cousiñas. Pancha, sabías que nas profundidades do mar, entre os 4.000 e 6.000 metros, non penetra a luz? Polo tanto, non hai seres vivos que realicen a fotosíntese. Sí, creo recordar que algo vimos o outro día, e a eses peixes que viven a esas profundidades chamábanse abisais, non? Sí, se chaman abisais. Sabes que algúns poden fabricar propia luz para atraer as súas presas? A verdade é que é moi sorprendente isto da natureza. Sí, podíamos buscar máis información sobre os peixes abisais. Vale, e dicirlle aos nosos amigos que si saben cousas que tamén nos escriban ou nos comenten. Claro, claro. Pois veña, imos. Imos a facer un resumo sobre os ecosistemas. Os ecosistemas tiñan os seguintes elementos. Por un lado, estaba o medio físico, que son todo o que non está vivo, o sea, os seres inertes. Os seres vivos, que son o que viven nese ecosistema, e, por último, as relacións que existen entre eles. No medio físico influían os seguintes factores: a luz e a humidade, a temperatura e a salinidade, que é a cantidade de sal que existe na auga. Os seres vivos podíamolos agrupar en especie, os que teñen as mesmas características, como un flamengo, en poboación, que serían todos os seres vivos da mesma especie, como unha bandada de flamengos, e a comunidade, que serían todos os seres vivos que viven nese ecosistema. As relacións podían ser tres: de competencia, de cooperación e a máis importante, que sería a alimentaria. Aquí poderíamos falar de cadeas alimentarias, donde por un lado están os produtores, que son as plantas, que son comidos polos consumidores primarios, os herbívoros, como un caracol, os consumidores primarios comidos polos secundarios, como un paxaro, e os consumidores terciarios que comen aos secundarios. E por último estarían os descompoñedores, que serían os que se alimentan de todos os restos orgánicos dos demais e fabricarían sales minerales para ser aproveitadas polos produtores, que son as plantas, e así pechar a cadea. Pois ata aquí este vídeo sobre os ecosistemas. Sí, si vos gustou xa sabedes. Dadelle a eco... No! Ai, Dios. Dadelle a gústame. Agústame. Veña, e ata a próxima, guapi. Chao, churruscos.